pareceronme interesantes. Creo que son tres temáticas distintas. Polo que contaron asentes dos xurados que logo falaron, creo que pode ser interesante a temática. Hubo unha novela que parecía de piratas, entrado nunha época pasada, pode ser novedosa. Logo tamén parece interesante a que falaba da Guerra Civil, que ainda que é un tema reiterativo, parece que o sesgo que colleu podría ser interesante a perspectiva que contaron. E logo a terceira, pois podría tamén ter un sesgo interesante dende unha perspectiva, sobre todo porque falaba da novela de iniciación, unha novela de búsqueda. Bueno, é interesante tamén para a perspectiva tanto da infantil como do juvenil como do mundo adulto. Pois posiblemente será, non o sei, pero posiblemente tirará cara ás novas tecnoloxías. É dicir, as novas tecnoloxías están cada vez máis en auxe. E supoño que a mentalidade tanto dos creadores e das creadoras tirará máis a temáticas que teñen que ver con mundos novos e dende perspectivas máis significadas. O mellor para mí non me interesa moito porque é como deshumanizar un pouco o que xa temos, pero sí que eu penso que tirará máis cara a iso, tanto como contas, a forma de contar, como a forma de levar. A mellor os argumentos serán máis desestruturados, serán menos clásicos, tenderase máis a mesturar xéneros, e dicir, non será tan importante ter unha novela clásica, mesturarse máis o ensayo coa novela, co teatro, é dicir, xéneros mesturados, cunha mestura de tecnoloxía polo medio. Pero supoño que non será de agora, que será un camiño cara adiante. En este inverno tan longo, non quero esquecer o teu respirar morno. Soño comencer, noite xa teño abondo. Cargo meu pincel, busco acordo teu.